Los trabajadores y las trabajadoras mayoritariamente están apoyando a folga y creo que a patronal de Ourense debería de tomar nota, debería de sentarse a negociar, pero con afán de negociar, non de boicotear, porque xa sabedes que todas as solo tivemos unha xuntanza dende que estamos de folga e a proposta que facían era peor que a que tiñamos antes de descomenzar a folga. A participación, como ben estades vendo, é masiva nos piquetes e demais. Teño que denunciar públicamente a desproporcionalidade e as cargas policiales tanto en Gritaures, no piquete de Gritaures esta mañá, como nos piquetes de Revi o venres pasado. Foi totalmente desproporcionado porque aí só había traballadores e traballadoras que o que facía, querían era informar aos seus compañeros de que non entraran. Están dicindo que nos coaccionamos e en realidad quen coaccionan son as empresas, porque os compañeros que iban a autocars temos constancia de que son traballadores de TTs e traballadores que teñen contratos temporais e se non van a traballar os despiden. Entendemos que iso é a verdadeira coacción. Bueno, despois de 8 días de folga como levamos no metal de Ourense, creo que esta manifestación que hoxe celebramos aquí é unha dignificación, lóxicamente, da clase traballadora, dos compañeros e compañeras que durante este período de tempo están levando a cabo unha labor encomiable, que é defender os seus propios dereitos, defender o que é a negociación colectiva, e isto ten que servir de lección para a propia patronal de que a súa postura tan intransixente e nós que estamos reclamando algo tan real como é o incremento salarial ao IPC, que no tema da reforma laboral nos introduzca no convenio e manter todas as condicións laborales que tiñamos hasta o momento, leva consigo a que cada vez máis, día tras día, se vai sumando máis xente á mobilización. Eu entendo que quen está bloqueando este conflicto é o Grupo Pérez Rumbao, que no ano 2021 a friolera de beneficios despois de impuestos de 10 millóns de euros. Estamos falando de unha empresa que a que en realidad, eu creo basicamente que a Cauto é o que está bloqueando o convenio do Sidrometal de Ourense. O noso seguinte objetivo é a feira da automoción, porque a patronal de Ourense é tan prepotente que nun contexto de folga indefinida, pois nada, anunciou datas para a celebración da próximo Salón do Automóvil do día 14 de outubro. Entón, entendo que aí teremos que canalizar as forzas para que neste contexto non se deberá de celebrar o Salón do Automóvil. Tamén queremos mandar un mensaxe de tranquilidade á clase traballadora e aos traballadores e traballadoras do metal de Ourense para que sigan nesa loita. Esta dignificación, como digo, do seu propio traballo leva a que non de que nos queiran criminalizar o tema da mobilización e, polo tanto, isto desmobilice. Para nada, isto é un motivo máis, lóxicamente, de satisfacción e de loita á hora de conquerir, como digo, un convenio digno e, polo tanto, que o IPC real sea aplicado no convenio de Ourense, como se fixo tamén nunha loita tan dura, tamén despois de 7 días de folga no convenio de Coruña, e isto se repetirá, lóxicamente, tanto nos convenios de Lugo como no convenio de Pontevedra nos próximos meses. IPC real para o convenio de metal da provincia de Ourense.